tal, como están? Abrimos un día máis o faradoiro, de novo, non pode ser doutro xeito moi pendentes do que se vai coñecendo sobre a morte da pequena Asunta Basterra e sobre a investigación que dirixe o xuiz en Vázquez Taín. Como xes vimos contando, esa investigación semella que avanza moi rapidamente. Mañá pasarán a disposición judicial a nai da nena, Rosario Porto, e presumiblemente tamén o pai Alfonso Basterra, ambos imputados por homicidio. Nestes momentos, gaña forza a hipótese de que estamos ante un asasinato por causa

económicas é o que se está dicindo, os investigadores parece ser que intentan confirmar se a pequena asunta era herdeira universal do patrimonio dos seus avós maternos. Será o noso primeiro asunto, un asunto do que non apetece falar, pero é o que toca nun día pois de conmoción na capital de Galicia. Falaremos tamén porque hai que introducir outras cuestións da situación no PSDG, a PSOE, a falta de tres días para ese congreso no que os socialistas galegos ratificarán a José Ramón Gómez Besteiro como secretario xeral do partido. Temos que falar tamén de Cataluña. O parlament acolle o debate de política xeral centrado, por suposto, na consulta soberanista que quere celebrar o goberno de Artur Mas. E todo isto non xornada na que seguimos moi pendentes da saúde do rei, da súa evolución logo da intervención a que foi sometido o pasado martes. A mesa do falado iros sentan hoxe a profesora de Dereito da Universidade de Santiago Alba Nogueira. Que tal, Alba? Olá, Benvida re. un día máis. O decano do Colexio de Abogados de Santander. Santiago Evaristo Nogueira, que tal Evaristo? Hola, que Benvido, un placer tamén E o xornalista Luis Pérez, director de Correo Televisión Que está connosco aquí pues, todos os xoves Que tal Luis? Benvido muy bien, un muy día bien, más. gracias. Bueno, pues empezamos Falando pues, de un feito que nos tenga todos eh, Conmocionados, o asesinato da nena Asunta Basterra eh, A detención e imputación dos seus pais abogada eh, Rosario Porto, Charo Porto E o xornalista Alfonso Basterra Sabemos hoxe que a pequena foi sedada Atada de PS mans E eh, asfixiada, os investigadores e o que se están dicindo creen que a causa dese asesinato foi económica e intentan determinar eh, se a herdeira universal do patrimonio dos seus avós. Isto non está confirmado, pero é un pouco que se está comentando nos medios de comunicación. Oxe, nos registros que se realizaron nos domicilios de Charoporto e de Alfonso Basterra congregaronse dúcias e dúcias de persoas e eh, provocou moitísima expectación eh, na cidade mesmo, dificultades para circular polo ensanche eh, de Santiago. Se vos parecimos lembrar momento no que os pais de Asunta saían do domicilio no que vivía a pequena ese momento de tensión mesmo de berros da xente congregada nas inmediacións logo pues, entramos a comentar xa este desgraciado asunto vendo ao longo da tertulia imaxes en desas persoas congregadas nas inmediacións do domicilio de Asunta Basterra Levamos días dicindo non fará o que estamos conmocionados e é certo, non? Na cidade non se fará doutra cousa, non entres onde entres, en calquera comercio na rúa, este é o tema que nos ten a todos preocupados, non? queremos saber que pasou, necesitamos saber que pasou e, por desgraza, pois, a nosa cidade volve estar eh, protagonizando todos os titulares e a crónica negra non? destes días. Eu non sei que sensación tedes vos eh, pois, de todo o que imos coñecendo. A ver, Evaristo Nogueira. Obviamente, de, como moi ben dixías ti, de, de comoción. Non? En primer lugar, cando todos nos enteramos do, do brutal pois, presunto asesinato da, da pequena pois foi unha comoción e despois cando tamén nos enteramos do, dos presuntos porque eu quero resaltar sobre todo tamén a, aquí a, a presunción de inocencia que debe ter todo o mundo pois a comoción ainda se, se, agudizou se agudizou máis non? a partir de agora eu creo que hai unha doble vertente non a lógica vosa do, dos jornalistas de informar que, que por suposto é a a vosa obriga, e eh, os ciudadanos recibimos esa, esa información, e outra vertiente, outro plano, eh, deixar trabas de traballar a, aos investigadores, a, en este caso a Garda Civil, e ao Xudgao, que os, serán os que leven a investigación para, bueno, para dirimir as, as responsabilidades, as causas deste, deste brutal eh, feito, e dilucidar no seu momento, pois, a, como dicía, as responsabilidades. Deixemos traballar, pois, polo tanto, a, ao xudao, a policía, respetando, polo tanto, por, como pode ser de outra forma, evidentemente, o dereito tamén a información por parte dos ciudadanos e o vosso dereito a informar tamén a todos nós. Logo podemos falar de como se está informando deste suceso, pero un, unha primeira valoración, Alba non bueno, pues efectivamente de de conmoción e sorpresa. Santiago non é unha cidade grande e calquera das persoas que vivimos aquí desde sempre, pois é un feito que que che toca directamente, que persoas que coñeces e a verdade é que é unha situación dura e incluso difícil de explicar, pois por exemplo, se si tes fillos pequenos ou fillas pequenas, eh, ante digamos, o avance que está, parece que están tendo os feitos, pero en todo caso, bueno, eu creo que quizás as dúas vertentes que señalaba eh, Evaristo son desde o meu punto de vista quizás máis relevantes, é dicir, hasta que punto o dereito á información está levando a certos excesos, que eu creo que sí que os está habendo, e ata que punto a instrucción do sumario, pois é unha instrucción do sumario o suficientemente, digamos, respetuosa cos dereitos das persoas e eses dereitos existen eh, e na medida en que aínda non foron xulgadas eu creo que hai certas cuestións que están pasando estes días que para mí me parecen sumamente discutibles desde ese punto de vista. Pois pues logo, logo entramos máis por aí nesa, nesa cuestión. A ver, Luis, a visión do xornalista. Sí, bueno, a visión do xornalista e de Cidadán, e de, cidadán. de Santiago que chegou a esta cidade hai vinte tantos anos e e ademais, eh, cando ves de fora, tela un pouco mitificada, e, e ao mellor con razón, porque Santiago é unha cidade distinta, eh, non digo mellor nin peor, cada unha ten as súas características, pero Santiago precisamente eu creo que desde fora, e tamén o mellor tamén os que estamos dentro, a vemos con unha cidade donde ten unhos valores pois, eh, relacionados pois, coa universidade, eh, co camiño de Santiago, con algo sempre, digamos, moi positivo, moi elevado, eh, alegre tamén. Acolledora. Acolledora, ves, vas polas rúas e ves moita xente nova, cousa que noutras non, en do mismo tamaño, ves moita actividade, hai funcionarios, hai profesores, hai eh, médicos, eh, eh profesionais de, de, de nivel, abogados, eh, tal. e entonces, eh, eh, claro, isto eu creo que tamén nos choca un pouco máis, polo menos os que vivimos, e eu me considero xa casi compostelano, pero os que vivimos de fora e temos esa imaxen de Santiago, e o mío no resto de España tamén pasa, pasa o mismo que eu non sei se teñen es, bueno, seguro que teñen esa imaxe de Santiago, de Compostela, do Camiño, de, e, e o mellor, claro, a, noutros lugares dices, bueno, pois pues que ocurra isto, eh, eu estou pensando, ocurre isto nunha gran cidade e probablemente fose máis desapercibido, porque causaría menos impacto na, na, na cidade. E en Santiago está teño esa, a sensación de que causou, causa moito impacto e que todo o mundo o, o, o sufre casi persoalmente. Non? Por, por esas razóns tamén de cidade pequena, de que a coñeces eh, a esta xenta, a esta familia e eu creo que por eso tamén ten unha característica especial que o mellor ten a parte esa negativa, que despois o mellor podemos incidir máis eh, do tratamento que están dando desde algúns medios de comunicación, que non todos, pero algúns sí, eu creo que están, que están cometendo excesos. E, eh, por eso, bueno, eh, ojalá se termine pronto esta fase, se descubra rapidamente cale a verdade, eh, ou a verdade, ou, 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 termine esta fase de inicial, e podermos xa un pouco normalizar a situación. Non sei se vos dá a sensación de que a investigación avanza rapidamente, non? A min, sí, non? Parece que imos conhecendo cousas moi rapidamente. Eh, o non te dices esa sensación? Sí, é uh, que, es que eu creo que non pode ser de outra, de outra maneira. En un primer momento, desde un punto de vista procesual que dicir, hai unhas horas determinadas para estar, pa estar detido que non podes pasar dela. Por tanto, eso conleva que a investigación obviamente ten, ten que levar a súa, a, súa, a súa rapidez. Pero vamos, eu creo que efectivamente a, a o traballo que está facendo os a Policía Judicial, a escrita a Guardia Civil, neste caso, é, é unha investigación que está facéndose rápida e eu creo que, visto desde fora, obviamente, que con, con visos de, de, de ser positiva non a súa resolución. Pero vamos, eso tamén ben exigido polo propio tratamento dunha persona cando está, cando está detida, porque hai uns prazos que cumprir, ten que haber unha comparecencia despois dos detidos ante, ante o Suez, decir tamén que o, o pai da, da rapaza xa está imputado, a, a nai está detida, que son dúas, dúas, dúas figuras diferentes, a nai estará despois imputada unha vez que Seno que ratificar o xuiz, non? Que lle tomen, tomen a declaración. Hai algunha confusión, claro, non? a hora de tome, explicar que lle tomen declaración o xuiz, un momento que tome declaración o xuiz, o suez, se si o considera decretará a imputación da de, de Rosario de Rosario Porto, non? o país xa foi imputado eh? e ora non está detido policialmente, senón que está detido judicialmente por parte do, do suez, quero dicir, a diferencia moitas veces é complicado explicar uh -huh. a non papa, pa que non está no mundo do, do dereito, pero a situación procesual das dúas personas en este caso é diferente. Uh -huh. Alba falaba de excesos na forma na que se está informando sobre este feito e tamén, unha cousa que non se parece adecuada na forma de levar a investigación, a instrucción, non sei... Mas ver, que están relacionados uns cos outros. Eu vin nos medios, vin no propio correo de galego publicado, e eu... Aí non vexe un exceso no correo, curiosamente. Decir, eu vin publicado o atestado da denuncia eh, presentada polos pais pola desaparición da nena, donde despois se fai costar que aparece o cadáver. Ese é un documento que o ben está incorporado ao sumario, o ben sale da comisaría. A min, pareceme normal que se o correo ten esa primicia que a publique, Agora ben, non me parece normal que da comisaría sala ese documento ou que do sumario se filtre ese documento e sorprendeuche, digo che, porque absolutamente, si, eh, sí. efectivamente eh, non, me, casos, dizer, non, non me sorprendeu quero decir, sorprendeme que se siga producindo e sorprendeme que quen ten que tomar cartas o asunto non as tome, non é a primeira vez que asuntos judiciais relevantes nesta cidade saen documentos á luz pública cando hai segredos de sumario non é a primeira vez O Consello Xeral de Poder Judicial ten un servicio de inspección que debe funcionar neses casos e desde logo a mí me parece que para as persoas que poidan estar imputadas eso suceda, non lle ofrece ningún tipo de garantías e entón eu entendo que os medios a información que consigan a publiquen mm. pero non entendo, antes de sair ese documento publicado, que xa é o sorprendente ter eso, o PDF do documento antes diso a declaración dos pais, desde o primeiro día mm -hmm. Saí unha prensa, entón, de algún lado esas informacións saen ou saen da comisaría ou saen do... No, a porque non pasa só en Santiago, quero dicir, isto xa é algo non, casi habitual. Pero non, pero non pasa en todos os xulgados. Eu coñezo casos de relevancia que están sucedendo en Santiago o caso de Adif e eh, non se coñecen documentos dese sumario, nin siquera o contido das declaracións, máis que cando as persoas fan declaracións forta, de portas para fora do xulgado. Entón, eu creo que iso é un elemento que desde o meu punto de vista e desde o punto de vista do dereito é mui discutible e que merece unha resposta. Uh -huh. Eso por unha banda, logo estado exceso na non es, é unha forma de informar que non te referías a iso, non. Non, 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 iso tamén as hai. É dicir, eu creo que hai eh unha parte de curiosidade que atemos todas e todos na medida en que un caso que nos toca cerca e que che sorprende e que incluso podes ter un certo interés morboso, pero que eu creo que darlle carne a ese morbo tampouco está ben. Entón, eu creo que hai certas imaxes que se publicaron, certas informacións non contrastadas, mesmo a cuestión pois, da danza eu xusto antes de ver, vir aquí, decíanme, decían nun dos xornais que lín, que as fontes judiciais din que aínda non se pediu o testamento deses avós, entonces estás a falar xa de causa económica como como claro, a máis probable. Claro. Entonces, eso, especulación sobre relacións persoais con terceiras persoas, fotos incluso que a mí me parecen despreciables, as fotos da Nai rindo. Sinceramente, creo que non aportan nada, que en un momento de tensión mesmo unha persona inocente a que lle morreu un fillo, pode ter un momento de tensión que salga del con un riso. entonces utilizarlo como primeira plana dun xornal, a min eso non me gusta. Me a parece ver. Que, non, que non é de recibo. A ver, Luis, que agora di que non aporta nada, sen embargo, a xente seguro que lle interesa non? Bueno, ver esa fotografía. É sí, no, eh, es un debate complicado, eh, pero... É eh, complicado, sí. E, e é certo que, claro, cando tomas esa imaxe, tampouco sabes exactamente en que probablemente. Circunstancias, Estás ali, sí, sí. E Incluso a veces se toma unha imaxe e te enteras desa de imaxe cando chegas e a, y a, y a ves despois no, no medio. ¿no? Uh -huh, uh -huh. eh, pero, eh, eu, caso, tratas dunha persona maior. Non? Eu creo que, ao millor, para min, eh, non sei, tamén sería discutible as fotos da nena. Fotos da nena. eso teño pensado eso estes días, claro. E que son eu, as fotos da nena sen sin, cubrir os ollos. Claro, e decir claro, falo, xa, fa, no sí, falando, no, no instituto. falando con compañeiros home, claro, hai que proteger eh, a, os menores cando son menores. Claro, unha vez que fallecen, é moi duro decilo, pero o millor xa non teñen ese dereito. non Sim, sei se... pero, si, pero cale, claro, digamos, a ventaxe de que, de que, que, que salga unha foto dunha dunha pobre rapaz que, que, falleceu, non... unha rapaciña como falleceu, que salga unha foto... Cale, a importancia desa foto? É dicir, que, que, que transmite esa foto ver nun xornal a foto da, da rapaza? Sí. Supón algo máis que Que, que non sei, que unha especie de, de morbo por vela, é sí. es que é o debate, sí. claro, de logo a mí non me, non, non me gusta ver a, a foto rapaz. A, a, cuestión a, é que esa foto pro, vende, pro, pro, non? Produceme, produceme, quero dicir, produceme unha sensación moi extraña, o que falaba Ao principio da da conversa, non, sobre todo os que somos pais, que dicir, dache como un repelús ver unha rapaza que acaban de asesinar de unha forma cruenta, pois vela, vela, tamén creo que hai sempre ten que haber unha unha línea, eu tamén comparto obviamente o que di o que di algo, que decir, a ver, o secreto do sumario eh, ten unhas obrigas, ten unhas obrigas pa, pa todo o mundo, non? Nosos abogados que somos moitas veces críticos, moi críticos co, co secretos de sumario, sobre todo os aqueles que se alongan no tempo, pois pues, moito tempo, e casos que cercaron a cidades o, o sai, non? Moi críticos porque é unha limitación importante ao dereito de defensa, tamén é certo que nos queixamos de que cando é secreto de sumario se filtren pois, pois, os datos que quer decir. E eso é, unha, eso é un, un tema que está tipificado. decir, a vulneración do dereito do secreto de sumario está tipificado no Código Penal. Por lo tanto, isto que acontece efectivamente en esta cidade moitas veces, en moitas máis ciudades de todo, de todo o Estado, pois, pues, pois pues, hai que, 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 que algún día o Consello Xeral, como xa decía tamén ten que tomar carta no asunto, é dicir, hasta que chegamos, e se si hai que buscar responsabilidades ahora, que buscar as claro. Sí, bueno, ese, eu estou a mellor de acordo de, con esa parte, pero se si os me, un medio de comunicación ten esa información, e é unha información veraz, que claro, entonces, claro. entonces Non, non, se tens a fotocopia dos papeles de claro, Bárcenas, publicas te as fotocopias. E se tens o atestado da denuncia, pois pues, o publicas. Pues, non, non é unha crítica, non é unha crítica. O xornal sea, no o sea, no no sí, claro. de chega eso e o xornal no, so, so, que... ten que aproveitar. A aproveitar. Ademais, se si solo chegase a un, bueno, pois pues, dices, pois, bueno, o millor podes decir, bueno, pero como chegará a todos, e se si non o publica un, publica outro, entonces o efecto é... non publicalo, pois, é de tontos, non? Digo así claramente. Pero en canto, eh, non sei se eu fixei algo que en canto, por exemplo, as fotos da nena, hai eh, medios que non que a publicaban tapada, porque, bueno, unha foto coa cara tapada, pois, pues, bueno, eh, ilustra, algo, mai, algo informe, é eh, unha nena máis ou menos destas características, bueno, eh, pero non fai falta enseñar a cara, non? Eu creo que é suficiente solo con enseñar a cara. E vemos que, por exemplo, os medios públicos están, están respetando, tanto, por exemplo, a televisión española, a televisión de Galicia, que ten uns códigos de, de conducta neste aspecto, e as outras tamén pero normalmente as privadas, non sei se si todas, que non as vin todas, pero normalmente nas privadas nas televisións me refiro, a están dando sin sin tapar, sin tapar. E nos xornais, El Correo Galego que estou nel está dando a tapada, cual, e outros non. Eh, eu creo que eso pois non aporta. Información. Probablemente non sexa xa non delito, nin falta, nin pero eu creo que non, non, que non facía falta, eh, que non facía falta. De, de estética, creo, neste de caso, de estética moral, un sí, problema de estética moral, por... quero dicir, de, de estética moral pero do respeto. Pero eu creo que un... aquí máis, que, máis grave eu creo que é iso, e iso, pero o que pasa é que xa é un mal xa e determinados programas que despois normalmente a xente confunde o que é periodismo, digamos, serio e riguroso con eses outros programas que son programas eh, o que se chama telebasura donde se presentan esas, ese, esos feitos pois pues buscando morbo, buscando ese esa parte, digamos, eh negativa e e solo co co obxectivo de buscar audiencia, unicamente, que despois de provoca, pues... que provoca reaccións como as que vimos que son lamentables para min, que eu eh, que non entendo a, que a xente vai a ver eso, eh, que ese espectáculo ali vendo sí. entrar e salir, eh, sí, me no, parece Sí, non é o que che cadre pasando pola rúa e outra cousa é aposentarse que, ali que toda a mañá. Bueno, pero os compañeiros que cubriron ese, o tempo dese de registro Foron tres horas, no, no domicilio sí. de doutor Teixeiro Comentaban ¿no? que efectivamente claro, había xente que... que levaba tres horas Tres horas agardando a saída dos pais pois non sei se para berrar, moita xente gravando cos sí, móviles, por exemplo, é algo que a mí me sorprendeu, pasí por ali tamén, de camiño a outro sitio, e sí, me sorprendeu moitísimo, non? E eses berros, pero é que, además, de momento non hai nada máis que unha instrucción e unhos, e sospeitosos, é eh? que non hai ningún... xa, se está, como sempre, se están condenando antes, non? Eu, eu, creo que, que toca deixar traballar, de verdade, insisto, caendo a lo mellor en, en ser repetitivo, deixar traballar a, a justiza e que se a justiza que indetermine. Eu, onte, hoxe pola mañan, perdón, falando con cunha radio comentaba eso, non decía que quería transmitir a, aos cidadáns de, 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 Santiago que, que a justiza funciona nestos casos e que seguro que, que, que vai a, a determinar cales son os responsables, cales son as causas, entón debemos deixar traballar a, a justicia, ten a súa, a súa proyección, ten o seu percorrido, e polo tanto confianza na, na justicia, porque a final, isto es que non hai outro frente a un, a un feito ilícito, só cabe a justiza, non podemos máis que que eso, a amar sendo nosos sentimentos como, como cidadáns, como persoas, como pais, como anais, non nos queda outra que, que deixar traballar a justiza, que será o aparato que ten o Estado para reprochar conductas como os que puderon acontecer. Por lo tanto, deixemos traballar tranquilamente a justicia, seguindo informando seriamente esos programas que, que dice Luís, que sí se dan, que son de puro morbo, sobre todo en cadenas a nivel nacional e, e privadas, precisamente, están buscando outro tipo de, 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 de información e trasladando outro tipo de información que verdaderamente ten un carácter meramente, eu, eu permito dicirlo así, de auténtico morbo. Bueno, e facendo especulacións que eh, efectivamente se fan a cidade, porque todos temos escoitado estes días, ao longo desta semana, moitísimos rumores e moitísimas especulacións, eh, algunhas moi disparatadas, eh, o que pase que eh, pois, eh, deixámoslas ao lado. O, a hora de informar, non? deixámoslas a un lado. Non? Nestes, nestes programas non é o caso, non? E supoño en que... Nestes programas sempre... A mí, hai unha cousa que me reventa moito deste, deste programa, se por desgracia en algún asunto profesional que, que le ve eu, tuve que escuitarlo, non? En estes programas sempre hai un, un, un investigador, que, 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 que xa sabe todos os detalles do, do que pasou, un criminólogo que, que sabe absolutamente de todo, que sabe onde estaba o corpo, que sabe o que fixo a policía, que e cando ti descoitas porque coñeces o asunto, porque estás dentro del, dices ti, pero que está dicindo este, este home, non? Quero dicir, non acerta ninguna, non? E, e, se senta ali como experto en non sei que, certas cadenas e certos programas que todos os sabemos, pois ten, teñen unha, un personaxe deste, deste tipo. Bueno, eso non é información, es, non se aparece nada a realidade, e, bueno, cada un que saque as súas propias conclusións cando está escoitando e visualizando ese tipo de programas. Claro. A ver, unha cousa máis. A ver, isto, a cuestión é, eh? Si moitas destas cousas son puras especulacións, chegado o día de mañán, esas persoas sairán absoltas, arruinaches desa vida, entón, a cuestión é que nunha sociedade democrática, nunha sociedade, nun estado de dereito, tes que pensar, ainda que sexa un 2% de posibilidades de que saían absoltas, tes que pensar que sucederá se... Si lles pasa que caen nese 2% de posibilidades, non? E o caso de Dolores Vázquez, non? Eh, Efectivamente, Entonces, a cuestión é, eh, non, eu creo que esa exposición pública, incluso nas entradas e saídas dos registros, etc., pois pues, o mellor tes que tomar unhas especiales cautelas e non é necesario que existan fotos das entradas nos registros, das saídas nos registros, das persoas... Eh, É, é, é difícil, claro, non, non de é difícil. Pensando no sitio, pensando, bueno, é complicado, eh, complicado. é complicado. para máis que perdón, Luis, como moi ben sabe Alba, o ordenamento xurídico eh en este país garantiza o dereito do perjudicado sí. para exercer o principio acusatorio de acusar e garantiza tamén en un plano de igualdade o dereito da, da defensa e o dereito a presunción de inocencia. E o feito que existe o dereito a presunción de inocencia non é que limite o dereito da de acusación, o principio acusatorio. Por lo tanto, é, eso está perfectamente delimitado no noso ordenamento jurídico. Non é que se, que se defenda máis a, ao, digamos, a ou, perdón, ao culpable, non, non. É que a víctima ten defensa no ordenamento xurídico, non lle quepa dúbida algunha a a nadie, pasa que hai que respectar tanto ese dereito como outro dereito en un plano de igualdade. Mm -hmm. Mm -hmm. Luis. Sí, home, eh, eso mm, é difícil de impedir o que decís e ademais, bueno, eu considero que forma parte da información, pero ben tratada, quero decir, non ben tratada, pois si se se vai facer un rexistro. Unha cousa é que, bah, que os medios bah, estén para cubrilos e outra bah. cousa é que a parte judicial o mellor ten que adotar especiales medidas para que se non se entre a plena duzlo día, no medio de todo o mundo con un follón de xente impresionante decir, eh, o que se dice da pena do banquillo uh -huh, nas entradas, uh -huh. nas saídas dos xulgados, ese tipo de cousas se poden cuidar bueno, pero, pero hai que querer cuidalas si, sí, a veces eh, recordo que a veces nos xudgaos algúns metenos pola porta de atrás e a veces se critica tamén <risa> <risa> que, de, que a determinada claro, si é gente... solo algún, claro, se si non a todos claro <laughs> que se critica eu no, creo que se fai con criterios eh, principio, objetivos, porque bueno, para evitarlle precisamente esa persona pola súa notoriedade, polo que sea, pois pues evitarlle esa situación que non ten porqué e outra persoa normal non o necesita porque non vai aí. Entonces esa é unha medida, digamos, extraordinaria. neste caso, eu creo que eso non é o problema, é máis, eu creo que aquí a, a aquí o que que me asustaba máis era un pouco a reacción da xente, o sea, eso eso si que que bueno, pois pues, si entran normalmente, porque que teñen que entrar correndo, non sei que, porque se non selles si botan encima, Eh, o normal é que entrasen, que salisen, bueno, xa hai unhas eh, personas que están acusadas, bueno, tamén son maiores, eh, o... despois, se si non ocurre, se si ao final quedan, e resulta que son inocentes, pues, bueno, son inocentes. Sabemos que eh, o, o ese estigma lles vai a quedar eh, para toda a vida, pero tamén cando se toman, digamos, estas medidas, e que hai, supoño que hai base bastante eh, no, importante simple, para tomalas, non? Pra de liberdade <laughs> sin sin indicio, claro, non? Que, no, que eso bastante... eso está claro, claro que que <laughs> que unha das dos motivos de da de determinar unha prisión provisional es que hai claro. indicios, que é a base fundamental para en casos como este para uh -huh. para dictar unha orden de de ingreso en, en prisión. Bueno, pero os indicios despois teñen que convertirse claro. en proba dicio, vale, vale para iniciar unha instrucción, pasa que despois tenen que ter, digamos, a consideración de, de prova desde un punto de vista penal. Uh -huh. Bueno, pois pues, se vos parecimos facer unha pausa para a publicidade Collemos folgos e empezamos xa a falar de outros asuntos Que tamén son hoxe noticias Así que pequeno descanso, volvemos de contado